Vilagarcía, pasa que pase, non quere perder a oportunidade de ampliar a depuradora de Ferrazo. O proxecto terá un custo de 31 millóns de euros, dos que o Concello terá que aportar 6 millóns. O alcalde compromete ese investimento para unha mellora que considera moi precisa. O Concello de Vilagarcía, si é necesario, nos gustaría que fora menos, dende logo. Pero o Concello vai a poñer a parte que toca, o que non está nos plans é non realizar esa ampliación da depuradora porque sabemos que é moi importante. Pero o Concello deberá estudar como consegue ese 6 millóns de euros, pero que xa se contempla no convenio un plan de pago ata 2029. Unha vía que queda pechada é recorrer a financiamento europeo, porque a Xunta vai botar man de fondos FEDER para financiar ata o 60% da súa parte. A ampliación da depuradora vai a estar cofinanciada pola Unión Europea a través do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional FEDER. É dicir, vai a levar fondos europeos, en ningún caso pois a Xunta de Galicia vai a poñer 25 millóns de euros, senón que unha parte desos 25 millóns de euros, importante ademais, a máis grande, vai a estar financiada con fondos FEDER, o 60%. Como unha parte deste convenio vai a estar financiada con fondos europeos, a parte que lle toca poñer a Xunta de Galicia, eso impide que o Concello de Vilagarcía poida poñer a súa parte con fondos europeos, porque nós tamén poderíamos ir a eses fondos FEDER e tratar de pedir máis fondos para cofinanciar a parte que nos toca. O alcalde, así todo, lamenta que a Xunta queira agora que esta ampliación de Dar de Ferrazo sexa cofinanciada entre as dúas entidades. O alcalde asegura que non foi ata outubro do pasado ano cando se lles dixo que o Concello tiña que asumir unha parte. Para mostra, pon como exemplo o que aínda se dicía en abril de 2023 por parte de Augas de Galicia, xusto antes da campaña electoral das municipais. Ao mellor o Partido Popular, que de Vilagarcía, que en moitas ocasións ten información privilexiada, pois sabían que se iban a pedir que o Concello puxera 6 millóns de euros. Supoño que non viña ben naquel momento porque era un mes antes das eleccións municipais e pouco despois hubo unhas eleccións autonómicas. Quedaba moito mellor decir que iba a pagar todo a Xunta de Galicia, pero a realidade non é así. E apunta Varela que a Xunta non está executando nada en Vilagarcía que non lle corresponda á cidade, lembrando que Augas de Galicia, polo seu canon, recada o ano no Concello 700.000 euros.